Eu son Aitor, son un dos fundadores de Galletas Perusiñas. Simplemente son unhas galletas que se fan como toda a vida nas casas. Hai unha fase de amasado onde mesturamos os ingredientes, faise unha masa, esa masa métese nunha máquina que despois o que fai é darlle esa forma e cortalas para colocalas nunhas bandexas e despois metémolas no forno. Unha vez que terminamos de metelas no forno, temos que deixalas enfriar e normalmente 24 horas despois empezamos a envasalas. Onde as envasamos? Nos característicos xa nosos botes de vidro, onde somos unha empresa que avanzamos hacia o residuo cero e temos un envase que non ten ningún tipo de residuo, xa que só utilizamos vidro, que pode ser reutilizado infinitas veces e incluso nos puntos de venta, na maioría deles, o consumidor final pode ir á tenda a entregar o envase baleiro e dánselle unha pequena propinilla en vez de tiralo á basura. Nos recollemos eses envases, lavámolos e volvémolos a poñer a circular.